1:05 da tarde aquí nos Estados Unidos. Vaya tormenta que imos ter aquí en Jackson, Tennessee. Eu tiña un partido que arbitrar esta tarde noite, xa non vai ser posible, partido cancelado, pero teño aquí o meu cafeliño e o momento perfecto para falar do Real Club Celta de Vigo, unha nova emisión en directo do Bar Celeste, como cada martes máis ou menos a estas horas, unha máis ou menos da tarde en Jackson, 7 horas máis en Vigo, onde está o meu bo amigo e cofundador do Bar Celeste, Fernando Rodríguez Estévez. Fernando, ¿qué tal? ¿Qué tal, Antón? Un saludo para ti, para todos nuestros oyentes que ya están por ahí entrando en el chat. Pues nada, una jornada más puntuando, esta vez fuera de casa. Vamos a ritmo de media inglesa y nada, contento porque, bueno, fuera de casa ya se vio un Celta más presente que ausente en el partido. Y bueno, luego daremos los detalles y las opiniones. Y bueno, aprovecho para, ¿por qué no?, felicitar a Carlos Mourinho, que hoy es su cumpleaños. Claro, bueno, pues claro, se hai alguén que vai felicitar a Carlos Mourinho neste podcast é Fernando. Claro. Isto non hai dúbida. Pero bueno, pois aí van as felicitacións, sobre todo, dende o meu punto de vista, felicito por non estar, que iso tamén é unha cousa importante, non? Pero bueno, por non estar no Celta, quero dicir, porque vivo segue a estar, agardo que por moitos anos. Unha aperta tamén, por suposto, ademais do expresidente do Celta, pois a Jaime, a Alex, a Chema, a Vicente, que xa están por aí, como tamén está en Vigo, cando, bueno, a Universidade de Cambridge a deixa a nosa amiga Susi Bugallo. Susi, benvida ao Bar Celeste unha vez máis. Hola, Antón, hola, Fer. Pois nada, Hola. aquí un día máis, unha semana máis, comentando a xornada. Encantada, como sempre. En este caso, cun puntiño que ben puideron ser 2 máis, pero bueno, así é o fútbol cun Celta que, dende o meu punto de vista, xogou un partido interesante, sobre todo, tendo en conta como van as cousas neste Celta fora da casa. E en Madrid está, na súa segunda aparición no Bar Celeste, Martín González. Martín, benvido unha vez máis ao Bar Celeste. Gracias, Antón. Boas a todas e a todos. Nada, Buenas. eu moi chill, como o Celta na táboa, a verdade. Cañé a miña primeira porra, pode que sexa a única vez, pero teño que presumir diso. Hombre, Iso, o que dixeches de partido moi serio, non sei se espectacular, pero moi serio, cambiando un pouco a rutina fora da casa. Non sei se un cambio de tendencia xa, pero brotes verdes. Sí, é importante dicir que non sei se foi realmente un partido espectacular ou non, pero ao menos sí que foi entretido, o Celta sacou ese punto. E bueno, para comentalo, temos tamén nesas xélidas e escuras terras de Sundsvall, Suecia, o noso amigo Joaquín Avellán. ¿Qué tal? El Cumbias de ¿Cómo volta andamos? no Bar Celeste. Todo bien, Antón, pero no me vendas así, que marcho de aquí, se me vendes No. salidas oscuras. Ahí está, a neve bonita, hombre, se ven aquí, joder. Teño que dicilo porque que o tempo aquí está terrible hoxe. Entón, Claro. sempre penso en Suecia, penso en ti aí no norte, e digo, pues aí, coa escuridade, coa neve, co frío. A min gusta o frío, me gusta a neve, me gusta a escuridade, sí. Non teño problema, Bueno, pues por aquí andamos. Moi ben. Bueno, listo para falar dun bo partido. E nada, vamos a ver que conversa sacamos hoxe, porque, bueno, outro día máis, eu teño duranismo de nome, pero xa sabedes que son Marcos Alonsista de corazón. Bueno, Marcos Alonso, sen dúbida, un dos grandes nomes deste partido. Bueno, tamén a canteira tivo presenza neste encontro. Bueno, gustaríame comezar a falar deste bo resultado, dende o meu punto de vista, do Celta. Girona 2, Celta 2. Pois, falando un pouco do plantexamento do partido. Que pensades, non necesariamente só do 11, senón de como saiu o Celta neste partido fora da casa, porque a pesar de que o Celta comezou perdendo, non? Dame a sensación de que o equipo prácticamente non houve ningún momento no que perdese a cara o partido. Como valorades pois o plantexamento deste encontro e os tempos tamén dun partido bastante interesante, do meu punto de vista?
Pois eu, falabas dun partido entretido, Antón, antes, a min pareceume dos máis entretidos fora da casa, por suposto, xunto co partido do Villarreal. Gustoume moitísimo a atitude no campo. Creo que tamén coincido en que levou as rendas do partido o Celta prácticamente todo en contra, pero eu penso que incluso co gol en contra, eu creo que melloramos. Eu creo que botouse máis intensidade a raíz do gol encaixado. Eu non sei que pensades vos, pero a mí o plantexamento gustoume, gustaronme os cambios de Claudio, pero eu penso que esa lesión de Wilio tan temprana quizáis cambiou un poquinho os plans de Claudio, o ter que quizáis Alfon tivera sido un cambio para máis adiante, para revulsivo na segunda metade. Entón, eu penso que sí que cambiou un pouco as intencións de Claudio, ese verse forzado a facer un cambio tan cedo, o que non nos ten acostumados. Pero, bueno, deixando iso marxe, pareceu un partido moi serio do Celta, erros en defensa houbo, como hai en todos os partidos, pero sí que me pareceu, xunto co encontro contra o Villarreal, probablemente o mellor que fixemos fora da casa no que levamos de tempada. Para mí tamén foi o mellor. Martín, Joaquín, Fernando, que pensades deste encontro? A primeira lectura deste 2-2 fronte ao Girona. Moi de acordo co que dixo Susi agora, partido moi de toma e daca, os dous equipos propuseron. Eu creo que o empate quizáis máis xusto do Celta, no que levamos de tempada. Recordemos que tamén un dos goles vieu dun penalti. Para min é penalti, pero bueno, se estivese no Xirona, pode ser que non pesase o mesmo. Quero dicir, un 11 bastante esperable, excepto por Iker, que, bueno, por fin marca despois de, creo, máis de 5 anos co primeiro equipo. E un Alfon que gustoume moitísimo, levaba como 2-3 partidos en xogar, en moi boa forma. Entrou e tivo que sair porque foi moi solidario en defensa. Para min, en ataque percutiu moitísimo. Joaquín, Alfon, di Martín que entrou, pero en principio non ia entrar de cara, e non entrou de cara, pero prácticamente entrou de cara, porque Svedberg tivo problemas xa no... Sí, no minuto 15, moi cedo no partido. O sea, que papelón... Que situación máis rara do Celta, non? Porque hai veces que tes 20 xogadores e faltanche... E agora, quen é o titular neste equipo na dianteira? Non sabemos, non? Temos a Borja Iglesias, temos a Durán, temos a Iker Losada, temos un montón de alternativas e un Iago Aspas que non está xogando. Fer López por aí, que voltará, bueno... Eu estou impresionado coa capacidade de Giraldes para... Home, sabíamos que tiñamos unha boa base no Celta Fortuna, pero dalle a oportunidade a Sergio Carreira, que foi, vamos, marcou Iker Losada, pero foi clave a xogada de Carreira para o primeiro gol. Iker Losada, un xogador que eso, o que comentaba Martín, eu lembrome do primeiro gol de Iker Losada, foi nun Celta Real Madrid, fai 5 anos, unha cosa así. A Courtois, creo. A Courtois. Sí. Un partido que marcou Kroos, expulsaron a Modric, tamén estaba aí eu no campo. Non xogando, pero estaba vindo o partido. Claro, sí, bueno, sí. No, sería sí, seguro. Pues sí, pues que bueno, de repente Carreira, pues parece que merece ser titular. Temos aí a Iker Losada que parece que, bueno, ben cedido do Betis, pero podría ser unha operación interesante o ano que ven. Moi contento co equipo, co desempeño no campo do Girona, un equipo que é certo que non é o Girona do ano pasado, pero ten moi bo entrenador, moi bons xogadores, un rival directo agora mesmo. Estamos ali nun tren, bueno, con certa distancia do descenso e que permítenos soñar con loitar por esa sétima ou incluso octava plaza que daría acceso a competicións europeas. É un fin de tempada que espero que sexa bonito, que o equipo o que deu neste partido, que foi a intensidade, a claridade do plan, non baixar os brazos, é o que temos que dar para intentar estar ali. Eu xa o dixen outras veces, eu vexo 6-7 equipos superiores ao Celta, canto plantilla, e que vai costar moito. Pero bueno, estamos nunha posición moito máis cómoda que o ano pasado e que os últimos anos, vamos.
Sí, ademais, con 33 puntos, pois xa moi perto dese obxectivo principal. Fernando, que destacarías deste partido? Bueno, Porque, sen dúbida, foi un Celta un tanto diferente fora da casa, ¿no? sí, yo te lo decía antes, o sea, un Celta más enchufado y más presente en el campo, ¿no? Que ya se echaban falta fuera de casa. Y luego más intensidad, la intensidad que suele poner en casa la puso en este caso en Montilivi, ¿no? Y bueno, preveíamos dos equipos muy valientes cuando hacíamos el otro día la previa y claro, hubo tanta valentía que dio lugar a errores defensivos, que luego los comentaremos, ¿no? Y es verdad lo que decía Susi, que la lesión de Williot efectivamente trastoca claramente el plan de Giraldez, porque él lo dijo en la rueda de prensa después, que su idea era meter a Alfon cuando estuviera cansado ya de equipo rival y bueno, y poder aprovecharse de esa calidad. Aún así se notó la entrada de Alfon. Yo creo que sigue siendo un jugador casi titular en este equipo. O sea, me parece que le da un aire al ataque que no se lo dan otros jugadores, ¿no? Entonces, bueno, creo que es necesario. Respecto al penalti, es penalti, pero es un penalti absurdo. Es decir, Alfon tiene prácticamente perdida toda opción de hacer algo con ese balón y es verdad que es penalti, porque digamos, la caída final viene porque le dan el muslo, ¿no? El defensa, con lo cual es un penalti absurdo. En directo, es verdad que yo no lo vi y de hecho cuando lo repitieron la primera vez yo dije, bueno, esto lo van a revisar en el VAR y nos lo van a quitar. Yo estaba convencido de que no lo iban a quitar, pero bueno, se mantuvo ahí la decisión y suerte, porque esto del VAR yo creo que no lo vamos a controlar nunca. Suerte que no llamó el VAR al árbitro. Nunca sabe uno cuándo lo va a llamar y cuándo no lo va a llamar. Esto es una lotería, realmente. O sea, a mí me parece que ya no hay ningún criterio en este sentido y creo que estamos en manos de cada árbitro cada semana. No hay una base y no hay un criterio, no hay una regla, ¿no? Y bueno, luego seguiremos hablando, pero en principio ya digo, un Celta mucho más presente que en otros partidos y espero que esto siga en los partidos de fuera de casa que nos quedan, que creo que son unos 5 o 6 partidos. Eu confeso que a mí me gustou como saiu o Celta, pero de novo voltou a ir detrás no marcador. Eu xa comecei a ver fantasmas de partidos anteriores, pero por sorte, como digo, o Celta non lle perdeu a cara o partido. O gol do empate a 1 realmente pareceme un gol moi meritorio, non? O gol número 2 e o gol número 4 do partido, é dicir, o primeiro do Celta e o segundo do Girona, para mí foron os mellores goles do encontro, pero neste caso foi un gol cunha participación importante da canteira, non? Unha carreira, por así dicilo, vaya redundancia, claro, carreira, claro. E non o digo a propósito, simplemente saiu por Sergio pola banda, un centro e despois un remate de Iker que está moi ben, porque, bueno, podería alguén dicir, bueno, só tivo que empurrala. Non, ni moito menos. Foi un centro moi ben metido, pero el colocou moi ben o corpo, rematou xustamente por onde tiña que rematar. Rematou en carreira tamén. En carreira tamén, efectivamente. Bueno, funcionou o plan de partido, non? Porque a min, non sei como vistes vos isto, pero a min o que me gustou foi ver esa presión alta do Celta durante prácticamente todo o partido, que máis ou menos foi espello do que fixo tamén o propio Girona, non? Porque penso que foron dous equipos que fixeron un plantexamento de partido bastante semellante e iso o que fixo foi, ademais de abrir espazos polos dous lados, tamén conseguir que o partido fose máis atractivo para os telespectadores, non? E para a xente que estaba no estadio, que, por certo, había un contingente importante de seareiros e seareiras do Celta. Pensades que cambia a cousa un pouco na segunda metade? A min pareceme que un partido como as diferentes obras teatrais teñen diferentes actos, pois este partido tamén tivo como diferentes fases, diferentes actos. En algúns intres o Celta tiña máis presenza, en algúns intres o Girona tiña tamén máis presenza, pero os dous equipos non lle perderon a cara a partido en ningún momento. Que pensades que cambiou algo na segunda mitade? Como valorades tamén os trocos que fixo
Giraldez, porque, bueno, houbo algunhas críticas polos trocos, pero non sei como vedes vos esta situación. Martín, por exemplo, para comezar, e despois Joaquín. Estou buscando a ficha do partido, porque non me lembro ben de todos os trocos. Se pode comezar un compañeiro esa... Sí, eu podo comentar unha cousa, que eu creo que a partir do 1-2 o Girona apretou moito. Eu vin a remontada do Girona moi posible. De feito estuvo moi preto. A partir da segunda parte, non, o Celta encontrase con ese penalti, que para min, non sei, eu estou todavía... É certo que non vin a revisión, non o estudiei o penalti, non, pero a min non me pareceu moita cousa, verdade? Pode que fora un penalti tonto, pero bueno, non sei. É un penalti que... absurdo. Contacto hai e de roubo hai, dende logo. O árbitro estivo totalmente seguro, vamos, non duvidou, pitou, no, perfecto, vamos, non me vou a queixar, pero bueno. Un penalti que o Celta estaba xogando ben, tampouco estaba sendo un asedio o Celta, non? Pero bueno, ponse un 2 e a partir de ali sí que vin un Girona que eu vin relativamente claro que iban a empatar o partido. Porque non vía, sí que me faltou aí o Celta ser capaz de facer dano cos espazos que estaba deixando o Girona e crear ocasións claras para poñer un 3 e rematar con todo, non? O sea, pero bueno, creo que o empate é xusto. Dos equipos moi valentes sí, se fósemos no boxeo, como no boxeo os puntos, creo que foi un empate xusto. Unha mágoa, porque estaban 2 partidos frente a rivais que bueno, que se nos escapan nos últimos minutos, o Atlético de Madrid deste. Pero bueno, creo que o Celta está encontrando o xeito de afrontar os partidos de visitante dunha mellor bueno, cunha mellor cualidade, cunha mellor intensidade. Martín pode comentarlo. Tes os trocos, Martín? Sí. Eu tamén os teño por aquí. Chuleta, que teño memoria moi visual, e senón non me lembro. Sí, podemos contar. Mirando a ficha, é que recordo que eu pensaba que Giraldez quizáis tardou un pouco de máis en facer o resto de trocos, porque eu a Durán, por exemplo, non o vin tan preciso como noutros partidos. Quizáis, non vou dicir que estivese mal, pero o partido máis frouxo que já recordo, comezando desde a punta, e os últimos trocos, Aspas a saber en que forma física está, porque se entra no 84 pode que pase algo aí que non sabemos, pero non entrou mal. Jailson, a verdade, sei que tivo aí algúns erros, sobre todo cando xogaba máis de titular aí nesa posición de líbero, pero vino bastante ben. A min transmíteme confianza para ser un pouco ferrote nos últimos minutos, manter posesión, engadir un chisco de físico de falta. Entón, para mí os trocos ben, quizáis un chisco máis tarde do axeitado, pero bo plan de partido de Xiraldez para min. Eu penso que os trocos, ademais, ian facerse un pouco antes, pero agardouse o saque do córner e xustamente aí chegou o empate do Girona. Non sei se as cousas serían un pouco diferentes se non tivese marcado Girona nese intre e despois entrase, por exemplo, Borja no partido neses momentos, non? Penso que sí, que se tarda un pouco neses cambios. Susi e Fer, como viste a segunda metade do Celta? Pois eu coincido bastante co que estabades a comentar e además os cambios fanse a raíz do gol do Girona. Non sei que pasou co primeiro cambio, co de Borja Iglesias, porque tardou moitísimo en entrar no campo, estivo como agardando, non sei, 5 minutos na banda, e non sei moi ben a que se debeu, e foi de feito, falaban os comentaristas, dicían que o que marcou o gol de Girona era a marca que debía estar cubrindo Pablo Durán, que era a persoa que ia ser cambiada por Borja Iglesias. Bueno, non sei que pasou aí. Si, quizás tardouse un pouquiño de máis en facer os cambios, ao final probablemente, por exemplo, cambios como de Jailson foron decisións tomadas a raíz do gol, porque non, quizás foi o cambio que máis me sorprendeu. A entrada de Jailson non era o cambio natural que eu agardaba de Claudio, pero bueno, en xeral contenta. Eu penso que coincido con Martín, creo que Pablo Durán, aínda que creo que fixo moi bo traballo de axudas en defensa,
creo que igual non estivo todo acertado co balón nos pés que como vimos noutros partidos, pero en xeral sí que creo que os cambios funcionaron. Sí que creo, coincido tamén con Joaquín, que o que preguntabas que ves de diferente na segunda metade, variou o partido. Os últimos 10 minutos sufriuse bastante. Eu comentei moito no chat privado que temos algúns de nós as intervencións de Guaita, que a mí pareceronme que así como no resto do partido Guaita igual necesitaba algunha rebequiña que por riba porque ia coller frío porque non tivo que moverse moito. Neses últimos 10 minutos eu agradecín que Guaita sacara dúas mans en particular que bueno, puideron cambiar ese puntiño que levamos que trouxemos para Vigo. Fernando. Bueno, a ver, es verdad que la segunda parte es donde más cambios hay, pero ya el primer cambio se produce de forma forzada, por lo que decíamos de William. Y yo quería hablar antes de esos goles, ¿no? Hablaba yo antes de que hubo tanta valentía, que claro, tanta valentía al final te lleva a cometer errores. El primer gol del Girona viene después de un disparo al palo en el que el Celta tiene que estar tenso para defender la siguiente jugada y yo creo que no lo está. Ahí falta un pelín de tensión para poder defender. Es un gol, es el típico gol de segunda división. O sea, yo cuando vi ese gol dije, este gol se ve en segunda división todas las jornadas. Sí, es un gol que no es estético, no es bonito, es un gol de fuerza, de rebotes, en fin, de segundas jugadas. Entonces ahí el Celta falla. Luego, el empate, evidentemente, es una muy buena jugada, sobre todo de Carreira, ¿no? Que lo estamos destacando aquí una vez más. Pues se está creyendo que puede ser importante para el Celta, ¿no? Y realmente cada vez lo está siendo más. Pero vuelve a haber otro fallo defensivo. Es decir, aquí hay un agujero en la defensa del Girona brutal. O sea, quiero decir, al final es lo que digo. Muy valientes sí, pero los equipos que son valientes tienen también esa parte negativa, ¿no? El penalti, bueno, ya lo he comentado, es un penalti, por cierto, muy bien tirado por Marcos Alonso. Está bien que tengamos también a Marcos Alonso ahí como segunda bala de este equipo. No sé quién decía el otro día que tenemos mucha suerte de tenerlo ahora en el Celta, porque realmente es de otro nivel. Lo decía un comentarista sin querer ofender, pero lo decía, ¿no? Y siendo muy honesto, ¿no? En condiciones normales, Marcos Alonso no estaría en el Celta. Es decir, si no hubiera tenido ese problema físico o de lesión, no estaría en el Celta. Se han dado circunstancias para que esté aquí, ¿no? Y luego, bueno, es verdad que Claudio hace pues prácticamente todos los cambios y entra Jailson, un jugador por el que yo tengo pues debilidad casi desde que llegó. A mí me parece un muy buen jugador y Claudio pues ahí está conmigo. Sé perfectamente que te gusta mucho Jailson y por eso está ahí esa pregunta de Rubén Lomba. Entra para ser perro de presa y cortar cualquier opción de ataque del rival. Ese es su nuevo rol. ¿Qué opinades sobre esto? Yo opino que el estilo de juego de Jailson no es ese. O sea, yo a Jailson, hombre, lo conozco desde que llegó. No me parece que sea como Ilaix Moriba. Son dos perfiles muy distintos. A mí me parece que Jailson tiene una técnica y un manejo de balón de los espacios que no lo tiene ningún jugador del Celta. Tiene un físico que conoce muy bien y con ese físico él sabe perfectamente moverse. Recuerdo balones en la temporada pasada que parecía que los iba a perder y llegaba a los balones. Quiero decir que conoce muy bien su cuerpo y sabe muy bien ocupar los espacios. Yo no lo veo como el típico jugador que va a comerse la hierba y que va a cada balón. No lo veo así. Me gusta precisamente porque no es ese estilo de jugador. A mí me gusta porque es un jugador elegante, con técnica y que creo que está sumando, ¿no? Y ya por terminar de analizar la segunda parte, a mí el 2-2 me parece, ahí sí que creo que es mérito casi 100% del jugador. O sea, me parece un cabezazo impecable, me parece un golazo el 2-2, ¿no? Ahí sí que yo creo que es, vamos, nada que reprocharle a la defensa del Celta, porque ahí yo no veo ningún fallo defensivo, y todo el mérito de Ángel Herrera, que por cierto se le está dando muy bien el Celta en los últimos años. Sí, cierto. Y además, nese gol de Ángel Herrera hai que dicir que tamén hai un interesante... Bueno, por suposto que hai erros defensivos porque sempre hai erros de marcaxe e tal e cual, porque senón non hai goles no fútbol, non? Pero hubo aí unha especie de aclarado estilo baloncesto, non? Que permitiu que Ángel Herrera pues movese dun lado para outro. Os xogadores do Celta deixaron libre a parte central da área e entón o remate de Ángel é magnífico, picado. Desde el punto de penalti,
Hay que meterlo desde el punto de penal. Sí, casi que imposible de parar. Había quen dicía que Guaita podría ter feito máis, eu non estou de acordo porque é un remate moi difícil de parar por ir cara abaixo, un remate intelixente de Ángel Herrera, que di por aquí... Guaita tirouse ben, fixo que... Sí, pero non pude pegar porque... Claro. Di por aquí Jaime Soto, pues yo a Yangel le hacía una oferta para jugar con nosotros. Pues, bueno, sí. Debe cobrar pouco, Ángel Herrera. Debe cobrar pouco. Algún comentario máis, por certo, dos demais sobre Jailson? Que pensades dese rol de Jailson que di Rubén Lomba? Eu estou con Fer, a mí non me parece, non sei, un Tapia da vida, un Escoba, un medio centro así con mellor toque de balón, e por iso xogaba de libero, non? Nas primeiras jornadas antes da lesión, creo recordar, porque ten unha saída de balón limpa, é centrocampista de formación, non é central, recordemos, sí que ten esa certa elegancia, eu estou seguro de que non continuará, pero está dando bo nivel, a verdade, para sair dende o banquillo eses últimos minutos, ningunha pega con Jailson, nunca demostrou unha incapacidade, ao meu parecer, nin tivo ningún problema extradeportivo, así que siga así. Sí, bueno, sería interesante, pero bueno, é o típico, non? Que no próximo partido, en lugar de Starfelt, salimos con Jailson no medio aí da zaga, marca un gol e vaya desastre, non? Pero a mí gustaría ver un partido completo de Jailson, porque é certo que levamos tempos para xulgalo mellor. O que está facendo cando está entrando os poucos minutos que ten, está cumprindo. É un xogador que, bueno, claro, na liña de tres centrais está clarísimo que non son os titulares deste equipo. E no medio campo non ten sitio para ser titular agora mesmo. Non va a sentar ni a Beltrán ni a Ilais Moriba. Pero é un xogador que aporta, un xogador veterán que tamén fai falta neste plantel tan xove. E bueno, ten este rol de sair a calmar os partidos ou poñer un pouco de pulmón, de tamén calidade, porque é un xogador como P nos últimos minutos, está cumplindo. Xogador que creo que o celtismo foi un pouco injusto nos primeiros partidos con él, porque, bueno, falábase da peor fichaxe da historia do Celta, bueno, ese ter pouca memoria. Temos poca algún memoria outro... E poca paciencia, que está moi... poca paciencia, sí. Sí, o peor da historia, directamente, en fin. A mí o que me preocupa, se queremos falar de abrir un melón, temos un xogador... Ahora que xa marchou Bamba, non? Que era eu o único que defendía neste podcast. Temos que abrir... E ás veces hai que dicilo dun xeito quixotesco, eh? Sí. Bueno, xa sabedes que estaba... Eu son, vamos... Bambista nací, bambista morirei. Pero temos que abrir o melón de Franco Cervi, non? Xogador que creo que está sendo un xogador residual nos últimos anos e non conseguimos. Eu, sinceramente, vamos, non sei se teremos... Seguramente non chegou ningún tipo de oferta por él, pero... A ver, tamén é certo que vin dúas cousas de Tadeo Allende na MLS e dixe, hostia, este é moito mellor que Cervi. Pero bueno, tampouco é certo que, bueno, que vai ti a saber. Ti, Antón, poderás decir mellor o nivel que ten a MLS. Claro, o que pasa é que xa sabes que a cuestión da MLS é o de sempre, non? De la Torre era moi boa na MLS, despois chegou a Celta e, bueno, non deu todo o que a min me teria gustado. E pode ser o mesmo, non no caso de Allende, pero é certo que Allende ten olfacto de gol e penso que eu ainda non estou seguro de que o Celta non vai a repescar a Allende, pero o que sí me dá a sensación é de que Cervi vai estar máis fora ca dentro do equipo, non? Xa que abres o melón de Cervi, non sei que pensades os demais sobre a situación dese xogador. Eu creo que, bueno, soaba estos rumores de mercado que era máis ben Giraldez o que o retivo no mercado invernal pola lesión de Ristich e a falta de reemplazo, non, para Hugo, pero eu estou bastante seguro de que en verán terá que irse. Se sacou co Chacho ou outro equipo, dudo que permaneza no Celta. Compromiso completo de Cervi, pero o que decides, o que decida Joaquín, é un xogador moi residual, cumpre esa función de manter o resultado, por exemplo, recórdolle bo partido no Sardinero, pode ser, pero fora diso
o seu ciclo terminou xa, creo que son Sí. 3 temporadas e media, xa, pode ser. Sí, sí, sí. Non sei, tes a Tincho aí chamando a porta, por exemplo, nese carril esquerdo, no Fortuna, e senón traer a outro xogador, pero creo que o tempo de Cervi xa pasou, gracias Para min, polo servicio. Para mí a decepción foi que fichamos a un extremo encarador que viña ilusionante do Benfica tal, e foi un lateral esquerdo suplente, vamos. Sí, sí. Unha decepción. Tamén o salario, que non creo que sexa dos máis baixos, porque No, cando viña do Benfica tiña caché. Sí, Nos sí, esperábamos iso, sí, un xogador con regate, un máis un contra un, desborde, e ao final, nada, un xogador máis solidario, de ser un ferrote defensivo, pero de todo menos o que lle pides a un extremo, vamos. Pero por iso non quere marchar, porque as condicións deben ser boas as que ten aquí, os rumores son que el quere quedar, o compromiso non se lle pode reprochar a Cervi, porque cando sae traballa como que máis, o que pasa que penso que non está ao nivel da maioría do equipo do que se espera nunha primeira división, e a canteira ven pisando tan forte que agora mesmo prácticamente calquera dos canteiráns que van convocados que pode xogar na súa mesma posición están ya a comer as papas dunha maneira que non, Cervi totalmente de acordo. Cervi non deberíamos contar con el para a próxima tempada. Esperemos que o podamos colocar nalgún sitio que haxa acordo. Yo creo que hablar de salidas y entradas a principios de marzo me parece un atrevimiento. Y en cuanto a Cervi, Cervi no jugó, creo, el otro día. Es decir, no. Me metí un palo gratuito, Fernando. No, quiero decir que es evidente que cuando Cervi sale ahora, porque con Benítez y anteriormente no mostraba esa digamos, intensidad que muestra ahora lo que dice Susi. Cuando Cervi sale ahora, es otro Cervi, o sea, Cervi ayuda, Cervi aporta. Entonces yo no sé, evidentemente, lo que va a pasar con él en verano, ni con él ni con el resto, porque claro, aquí se está escribiendo en los oyentes comentarios, que si renovación, que si no sé qué. Yo lo que digo siempre, falta paciencia para lo bueno y para lo malo en este mundo del fútbol, ¿no? Bueno, y fuera del fútbol también. Entonces, claro, hoy decimos todo esto y a lo mejor dentro de 3 semanas pues ya estamos matando a alguno de los que queríamos renovar hoy. Entonces yo creo que hay que ir un poquito, con análisis más fríos y haciendo un poco de balance general, como hemos hecho con Jailson, ¿no? La progresión de Jailson es evidente, pero Jailson, ¿qué le pedíamos? Que en la segunda semana que fuese el nuevo Maciño, ¿no? O sea, había que darle tiempo, igual que a Iker Losada. Iker Losada ya está por fin apareciendo, que es una buena noticia, ya aparece, porque llevaba 2 o 3 partidos que aunque salía no aparecía, y cuando aparecía lo hacía mal. Entonces ya lo está empezando a hacer bien. Entonces quiero decir, vamos a dar un poco de margen tanto para lo bueno como para lo malo. En ese sentido, penso que vai o comentario de Rubén Lomba, que no creo que vayan a subir a alguien del filial porque no hay nadie que destaque como para subir ya. Es un nuevo equipo con mucho juvenil, hay que darle otra temporada más a los chavales. Penso que é importante isto porque, evidentemente, un equipo filial hai que ter tamén esa paciencia. Non hai que pensar que porque un xogador este a despuntar un pouco na primeira federación, pois xa ten que subir seguro o primeiro equipo, xa non imos buscar a ninguén fora porque xa temos na casa. Bueno, estou de acordo en que hai que ter un pouco de paciencia nestes sentidos. Di tamén Paco P. Di, estuve en Montilivi, el desgaste, la cantidad de desmarques en la primera parte me encantó, vi mucha movilidad muy por encima de los últimos partidos fuera de casa, pero por Dios, el balón parado. Claro, el balón parado sempre o problema. Sempre igual. Celta, pero prácticamente de todos los equipos, porque é o que realmente pois iguala os equipos. Sí, pero fíjate que el balón parado en el Celta el balón parado es un problema a favor y en contra, ¿eh? O sea, a favor, a balón parado somos prácticamente nulos y en contra ya sabemos lo que pasa. Un balón parado nos ponemos a temblar aunque el balón esté, pues a lo mejor en 3/4 de campo. O sea, nos da miedo cualquier balón parado. A mí o que máis me gustou do partido foi a rápida circulación do balón, a presión alta e tamén pois o mediocampo. Penso que funcionou moi ben o mediocampo neste partido. Non sei que pensades vos dese Ilais Moriba conexión Beltrán que aspectos deste Celta destacades especialmente neste partido, agardando que pois
tome nota o noso amigo Claudio Giraldez para vindeiros partidos fora da casa. Eu diría esa circulación de balón e esa presión alta realmente gustaronme moito, estou moi de acordo con Paco P. Eu non lle cambio ningunha coma o que di Paco P no seu comentario, totalmente de acordo. E aparte desa boa circulación de balón, da presión alta, é que o Girona tamén estaba a facer unha presión moi alta e gustoume moitísimo a capacidade de contraataque, de contragolpear, que de repente era que somos nos o Atleti, de repente, que tiñamos unha capacidade de chegar en contragolpe e sair desa presión alta do Girona, que eu disfrutei moitísimo do partido da xornada pasada. E do centro do campo que comentabas, a conexión Beltrán-Moriba, é que botábamos en falta a Beltrán no partido anterior, na xornada anterior, e que está clarísimo que Beltrán ten que ser un fixo no 11 do Celta. A mí pareceume despois cando deamos os puntos vanlle caer algúns a Fran, porque pareceume que foi unha peza providencial no desenlace do partido, así que funcionou, pero eu creo que se fora Beltrán Sotelo funcionaría igual. Eu creo que a peza fundamental aí é Fran Beltrán. Fran Beltrán, que, por certo, moitos querían vender o Girona o ano pasado. Mira. Sí. Eu, claro, vou dicir unha cousa sobre Fran Beltrán, pero antes quero ler isto que dijo J. Ramón López, que di: imos a ver, sexamos sensatos, a participación de Jailson está sendo residual, se hai renovación será polo baixo salario, é evidente a quen hai que renovar. O sábado veuse claramente, el pensa que Alfon é Carreira. Pero bueno, de Beltrán, a risco de que me chamen beltranista, que non é tampouco un insulto. Recibí onte mesmo nun partido que arbitrei probablemente peores insultos que a ese, pois podo dicir... Sí, como Bellingham. Bueno, non o típico de Bellingham, non, un pouco menos, non supoño, porque eu non escoito ruido por aí detrás. Pero bueno, pero iso non é un insulto, xa dixeron iso que dixo Bellingham. Educación. Educación. É perfecto inglés shakespeariano, sen ninguna dúda. Pero o Celta xoga mellor cando Beltrán está ben. Isto para min é algo evidente. Entón, as críticas a Beltrán, eu estou de acordo. Hai partidos nos que Beltrán non xoga ben. Non ten todos os partidos que xoga, non son todos bons. Pero cando xoga, como por exemplo en Montilivi, o Celta ten unha presenza no centro do campo que non ten con outros xogadores. Non digo que non haxa outros centrocampistas que sexan bons, pero cando Beltrán está entonado, o Celta tamén está entonado. Entón, y logo hai unha jugada de Beltrán... Penso que iso hai que destacarlo un pouco, Fernando. Sí, hay un pase de Beltrán que no acaba en gol porque el defensa lo pone. No sé, a un delantero, pero quiero decir que esto es para aquellos que dicen que Beltrán solo sabe dar pases atrás, ¿no? Eso es para que lo vean, para que digamos que abran un poco más los ojos con este jugador, ¿no? Dile, Fernando, dile. Claro, es que yo a mí me da igual que me llamen beltranista, para mí no es un insulto. Yo como hablo siempre bien de Fran Beltrán, o sea, es por no redundar, pero quiero decir que Fran Beltrán al final tiene un criterio y una visión que no la tienen muchos centrocampistas. Entonces, bueno, eso de que solo es un pasador hacia atrás, pues bueno, que se vean más partidos de Fran. Teño que decir que Fernando sempre foi unha persoa que defendeu a Fran Beltrán, cando incluso, bueno, eu recoñezo que Fran Beltrán tivo tempadas de malas, tempadas bueno, malas, digamos, non a este nivel, pero Fran, tal como está agora, é imprescindible no equipo. Eu non entendo, cando non xoga non o entendo. E mira que Sotelo é un xogador que ten cousas, e Damián tamén, pero que o medio campo, para min, xa o dixen, a min Ilais Moriba é un xogador que me encanta, pero imprescindible no medio campo parece Beltrán. E bueno, están comentando... Sí. E a dicir, eu non... Pode que sexa algo discordante aquí, que Beltrán, por condicións, non é o meu modelo favorito para ese medio centro defensivo, digamos, nese doble pivote de Giralde, pero é que se nota moito cando non está no campo. Notase moitísimo. Eu pediría probar de novo o medio campo Sotelo e Ilais. Miramos a semana pasada, creo, que non funcionou nada de nada e que José Porós é titular indiscutible. Damián, de momento non é alternativa, sabemos os problemas familiares.
Ui, Ui, muteado. Semella que se foi. Sí. Un momento. Pero- Non o sei se houve un son foise o... non sei se Ya houve un estaba problema sonando aí. raro, ¿eh? Sí. Non sei. Ui, Non te Apareció. escoitamos, Martín. Oh, Ahora sí. Agora? agora? Ahora, casi. Agora sí. Probando. Sí, Beltrán. Vale, sí, Aí está, tío, pues. decía que, Claro. bueno, indiscutible agora mesmo que Damián non é alternativa, veremos canto tarda en recuperarse, é un tema psicolóxico de bastante importancia, así que eu encomendolle esa plaza de titular a Beltrán que estivo excelso. O sábado o desgaste físico que tivo o chaval encomiable. A verdade é que chapó. Eu trago as miñas palabras e o que digo, aínda que non sexa o meu modelo idóneo de centrocampista, o que fai no moi ben. Que siga así. Ti és máis dun perfil de máis físico, non? No pivote, o mellor. Sí, algo máis de altura, gañador de duelos e tal, pero as coberturas que che fai Beltrán o que balancea o xogo, como é capaz de encontrar ese equilibrio e sempre... Hai xente que lle pon un pouco dos nervios que sempre pasen horizontal ou tal, pero o que dixo Fer, por exemplo, no partido do outro día, tivo un moi bo pase ao espazo e de vez en cando mete uns chicharrazos. Tamén ten un pouco de punch. Y también te digo una cosa, los pases atrás son muy necesarios a veces, para, digamos, volver a revisar la situación que hay en el campo. Entonces, los pases atrás no son no son ningún desperdicio. No digo que haya que hacerlo siempre, pero es necesario a veces para, primero, mover al equipo rival y luego ver otra imagen del rival. Entonces, Bueno, Jaime, tranquilo, Jaime. Acabo de leer. Bueno, sí. Jaime. Bueno, a ver. Pero si Sí, nos ponemos a hacer... di aí Jaime Soto Chama, Pep, chama. que Jaime. se Beltrán me dice un 80, supliría a Rodri no Chelsea. Claro. Bueno, y no si las City, porterías- no City. y si las No, porterías City, fueran estaba más pensando, grandes- por eso decía, Claro. chama, Pep. Jaime Soto sí que é beltranista, sen dúbida. Y si las porterías fueran más grandes, habría más goles en el fútbol. Entonces, si nos ponemos a hacer condicionales, podemos Se a seguir. miña boa tivese rodas que dicía... A mí, Claro. Fernando, Correcto. a mí me gusta cando vexo a Beltrán confiado, cando é capaz de conducir, avanzar 10-15 metros co balón. Porque Beltrán ás veces é certo, que eu entendo a xente que o critica, porque ás veces é un pouco como que recibe, enseguida pasa atrás, ou non, cando ten a confianza de manter o balón e decidir e tal, para mí ese é o mellor Beltrán. Cando manexa ben o... Y tiene disparo, además. O sea, yo creo que... Sí. Tamén Sí, un sí, xogador que desatasca ben algunhas situacións cando saca pases que un non agarda, non? A cara a banda, cara arriba, ese é o Beltrán que a mí tamén me gusta, non? Pero é un Beltrán que aparece cando sí está con máis, non sei, dá a sensación de que estea con máis capacidade, con máis confianza, etc. Claro. Non? Entón hai partidos nos que iso non ocorre, pero penso que é importante que o Celta funcione no centro do campo, especialmente nestes partidos contra equipos como o Girona, porque senón a circulación de balón non funciona e hai que empezar a dar pases longos e a incrementar a distancia entre as liñas e iso non pasou en Montilivi, que é unha das cousas que a min máis me gustaron deste Celta. Eu criticaba moito o Celta fora da casa porque daba a sensación noutros partidos, quen sabe o que será o próximo partido fora da casa, pero estamos a falar deste partido. Noutros non pasaba iso, non? Daba a sensación de que pois non había forza, tensión, había distancia entre liñas, o centro do campo non funcionaba moi ben e o Celta prácticamente non chegaba arriba, pero neste partido foi bastante diferente, non? E penso que tamén o estilo de xogo dun Girona que quería ter o balón dende o comezo e o Celta facía presión arriba e o propio Girona tamén facía presión arriba, teñen moito que ver co que ocorreu neste encontro. A min gustaríame ver, o que quero dicir para rematar con isto, gustaríame ver máis imaxes do Celta semellantes a de Montilivi fora da casa, porque sí é certo que na casa pois dá unha imaxe en xeral diferente, está a conseguir a meirande parte dos puntos na casa, pero cando sae é onde as dúbidas entran para quen estamos apoiando a Giraldez, pero tamén vemos algunhas cousas que non nos gustan tanto. Neste partido, penso que ese camiño, polo que a mí me gustaría ver transitar o Celta fora da casa, pois comecei a ver un pouquiño, non? Non quero dicir que no seguinte partido non vai a ser diferente, agardemos que non, pero pouco a pouco gustaríame que este fose o derroteiro polo que se encamiñase o Celta, fora da casa, a lo menos.
Un só apunte moi rápido que polo menos eu non seguía a Giraldez co juvenil A, pero sí nas tempadas que estivo no Fortuna antes que a Freddy. Recordo moi ben que non empezaba moi ben as tempadas, sempre había dúbidas, pero as segundas voltas sempre tiraba para arriba e melloraba moito co transcurso da tempada. Eu creo que aínda temos que atopar a mellor versión do Celta fora da casa con certa temeridade aínda polo que vimos, por exemplo, contra o Leganés, pero sí que creo que va a manterse esta versión ao longo do tempo e que iremos rascando máis puntos. O traballo de Giraldez é espectacular con este equipo. A verdade é que si só queda mellorar un pouco fora da casa, pero que estamos moi cómodos. Estamos moi cómodos en Liga, eu creo que pódese decir, Sac, estamos competindo, tendo en conta que se non pasa nada raro que van 8 equipos a Europa o ano que ven. Estamos competindo por Europa bastante ben, cunha plantilla que faltan xogadores veteranos. Se vemos as plantillas dos equipos que están por enriba nosa, ostras, son equipos moito máis feitos que o noso. O traballo de Giraldez é espectacular. Vindo, sobre todo, do innombrable. No, pero por eso digo, Joaquín, que realmente non é un mal obxectivo para o Celta a permanencia sinxela nesta primeira tempada completa de Giraldez. Bueno, se loita por Europa, pois moito mellor, non? Pero penso que o obxectivo correcto está a conseguirse, non? Eu teño as miñas críticas a Giraldez, pero en xeral estou contento co que se está a facer, sen poñer a Giraldez por aquí arriba nin por aquí abaixo, simplemente pois vendo que está a ocorrer e vendo que para min Giraldez está a conseguir pois o obxectivo que queremos con, bueno, non vou dicir con facilidade, pero bueno, cunha certa holgura, que iso é importante nesta tempada, porque para min ese é o obxectivo. Falaba por aquí, non recordo quen era, pero aquí está, di Chema Ereaga que lle preocupa Mingueza, está para darlle de comer a parte. Sí. Bueno, Mingueza leva un tempo con bastantes problemas, con bastantes dúbidas e sen dar a súa mellor cara. Que pensades que está a ocorrer con Mingueza? E comezou moi ben a tempada, pero despois foi a selección, comenzaron a chover eloxios, nomes de sereas que estaban a cantar o seu nome para ir para equipos máis importantes, bueno, máis importantes que pagan máis. Que pagan máis. E agora, pois, semella que Mingueza está un pouco parado, non? Como que chegou a un punto e non vai máis arriba de aí. Que quere falar de Mingueza? Comezo eu, se queredes. Eu penso que cuestión de tempo. Falábamos de ese darlle, deixar que as cousas vayan volvendo o seu cauce natural. Sí que notouse un baixón, houve algunha lesión, por aí estivo tocado tamén unha tempada e bueno, eu penso que o Mingueza do final da tempada pasada e de inicios desta, eu creo que voltará. Que é cuestión de acabar de atoparse de novo no campo. É certo que ao final falamos de Mingueza era ao principio era unha peza fundamental de Claudio, coa que contaban todos os partidos. Bueno, a raíz de primeiro por algúns problemillas, algúns problemas físicos, despois por problemas de rendemento, pois ao final, bueno, é porque chega a xente que destaca tamén, chega unha persoa como Carreira, que bueno, a sorte de Mingueza é que pode xogar polas dúas bandas e bueno, iso dalle máis oportunidades. Pero bueno, eu teño confianza en que creo que é un xogador espectacular, é un xogador moi xove e creo que simplemente, bueno, ten que acabar de atopar esa mellor versión a que nos tiña acostumados a todos. Yo creo que tamén va a volver, o sea, yo creo que todos os jugadores pasan por fases malas y Mingueza, bueno, pues la está pasando ahora. Y también hay otra cosa, aparte de lo que dice Susi, es que él siempre dice que su posición preferida no es ni una banda ni la otra. Su posición preferida es la de media punta. Es decir, si a Mingueza estoy seguro de que si lo pusiéramos en el centro del campo, en la parte ofensiva, daría mucho más resultado que en las bandas. Cuando un jugador tiene claro dónde quiere jugar, si la calidad la tiene, como es este caso, vamos. Lo que pasa es que, claro, evidentemente la pregunta ahora es ¿a quién sacarías tú si pones a Mingueza? Pues de media punta, ¿no?
De hecho, es una zona en la que con este sistema de Claudio hasta que existe, ¿no? Entonces, claro, cualquiera de las dos bandas, pues digamos que no es 100% una zona buena para Mingueza, pero aún así creo que va a volver a ser el que fue. Tiene visión de juego, tiene disparo, tiene técnica, es rápido, yo creo que va a volver. Pero bueno, son fases. Yo estoy seguro de que más tarde, más pronto que tarde va a estar de nuevo a un buen nivel. Sí, respecto a isto que dis, Fer, non sei se o nivel que tivo a comezo de tempada é real ou irreal, tivo como 5 asistencias nos primeiros partidos, foi unha bestialidade. Goles, sí. Sí, gol de falta, sí. Tamén hai que ver se non xoga na media punta, onde, por exemplo, tivo que xogar na esquerda en vez de na dereita, a ver en que medida lle afecta iso. Si que ofensivamente baixou moito rendemento. Defensivamente, para ser Mingueza non o vi mal, non me lembro de ningunha acción así que destacar para mal na que saíra na cámara, pero debería mellorar o rendemento conforme pasen as semanas, eu creo que tamén. Non sei se volverá a ser ese xogador superlativo, pero está claro que cando pode conectar cos aspas de turno, coa xente que máis lle busca, e cando vemos a súa mellor versión, non sei canto disto de tema mental, canto de por vir de lesión, pero non creo que tardemos en volver a ver un bo Mingueza, porque xa leva unhas cantas semanas bastante en horas baixas. Sí, Mingueza está dando un rendimento regular, vamos, tampouco que este fatal, pero está eso, en defensa relativamente sólido, en ataque, pois eu creo que notas que é un xogador que se asocia moi ben, como decía Martín, con Aspas, que son dos jugadores que se entenden moi ben. Está xogando pola esquerda, eu creo que a idea é un pouco que nesa esquerda dalle un pouquiño, tampouco que se incorpore moito, pero dalle un pouco de espazo a Marcos Alonso se quere subir, e el irse para o centro e construir xogada. Non está funcionando, hai que ser sinceros en isto. E, bueno, claro, o que decía Fernando, claro que parece que un xogador, pero claro, que se nunca xogou nesa posición, nunca xogou, ou quizáis con Benítez algún partido, tan arriba, é complicado, con todo o que estás xogando, pues, dalle oportunidade a Mingueza de xogar 3 ou 4 partidos de máis arriba, non máis centrado, pues, digamos, na posición de Suedberg outro día, ou na posición de Iker Losada. É complicado darlle esa oportunidade. É un xogador que, bueno, está un rendimento espectacular, parecía que chegaron ofertas da Premier League, que eso sempre despista, o Premier League, selección española, tal. Bueno, veremos que pasa. A mí parece un tipo que está bastante centrado e que parece ser que está moi feliz en Vigo, que atopou aquí o seu lugar no que está desarrollando o seu mellor fútbol, despois de pasalo mal en Barcelona. E un tipo que a mí pareceme un xogador de moita calidade, un tipo, bueno, un perfil de xogador moi interesante para o Celta, pero veremos se recuperamos o mellor Mingueza, que para mí ten que ser na banda dereita. Sí, eu penso tamén o mesmo, pero dame a sensación de que, non sei, é unha sensación miña de que Mingueza está máis fora que dentro do Celta para vindeira tempada. Pero, bueno, Fernando non quería que falásemos demasiado de quen vai quedar e quen vai ir. Vosotros decid lo que queráis. Yo digo que pero para é simplemente unha sensación, non teño tampouco unha razón especial para dicir eso, pero é máis ou menos a sensación de que cando empezan a sair eses cantos de serea e hai equipos que queren fichar a un xogador que pode deixar algo de diñeiro tanto para o Celta como para o Barça en caixa, pois é probable que non continúe, aunque a mí evidentemente gustaríame que continuase. Sei que Joaquín non ten xa moito máis tempo, porque tiña máis ou menos unha horiña. Eu quero engadir unha cousa que penso que é importante dicilo, porque criticamos moito os árbitros e con razón en moitas ocasións, pero Ortiz Arias fixo un verdadeiro partidazo, unha arbitraxe magnífica, desas que me gustan a min, porque deixou xogar, non pitou calquera cousiña, deulle continuidade ao xogo. Ese é o tipo de arbitraxe estilo inglés. Sí, estilo inglés, porque para mí ningún só cartón amarelo. Non houbo ninguna, verdade? Estaba revisando. Non houbo ninguna. E houbo ocasións, porque podía ter sacado 3 ou 4, pero, bueno, deixou unas no peto.
típico arbitraxe estilo inglés. E digo inglés, sí, porque para min os mellores árbitros, dame igual o que digan os especialistas que hai por aí, algúns deles caenme moi ben e outros non tan ben, pero dame igual. Todo o mundo, hai moita xente que pensa que os árbitros ingleses non son bons, etc. Para min son os mellores árbitros que hai en Europa. Este é o tipo de arbitraxe que a min máis me gusta, non? Arbitraxe que deixa xogar, que permite contacto, pero tampouco sen pasarse demasiado, e que, ademais, arbitra con moita cabeza que é a cuestión, saber como están os xogadores, como está o partido, e actuar dese xeito. Así que fue el árbitro al que llamó chulo Vingueza, fue este árbitro. Sí, pues, pero é que Foi este? claro, Sí. quizáis por eso estaba Vingueza así un pouco apagado, no, pero cando as cousas están ben feitas hai que dicilo. En esta ocasión a mí o árbitro gustoume moito Ortiz Arias neste encontro. Quería poñer un nome inglés así a Ortiz Arias e saíume Ortega Smith. Bueno. No, deixa, no. Ortiz Arias. Ortiz Arias está moi ben. Eses nomes non deben entrar, como diría Antonio García Teijeiro, neste espazo, ¿no? Pero bueno, eu creo que Antonio veu o partido. A mí dame impresión. Curiosamente, non viu o que para min foi un dos mellores partidos do Celta fora da casa. Desgraciadamente para él está a haber partidos fora da casa que non están nada ben, algúns son bastante malos, pero cando xoga o Celta un partido fora da casa notable, é unha pena que non é un home sen fe. Estaba bañándose en Samil, efectivamente, porque xa sabedes que Antonio García Teijeiro se baña a lo menos unha vez en Samil todos os meses do ano, que iso xa hai que ter ganas para facer iso, pero leva varios anos a facer iso, e bueno, pois non viu este partido do Celta fora da casa. Sei que Joaquín ten que liscar pronto, así que imos, se queredes, falar dos puntos, non? Que podemos dar os xogadores, pero antes non sei se hai algún comentario máis deste partido que vos gustaría engadirse, que quedou algo por aí, Fernando. Por terminar, recalcar lo que dijo Susi antes, el Celta supo sufrir al final, eso es importantísimo, que el equipo sepa que al final puede tener un momento, lo ideal es defender con balón, y lo hemos hecho alguna vez, hemos defendido un a favor teniendo el balón y no perdiendo el tiempo como hace nuestro querido Bordalás, pero en este caso nos tocó sufrir y lo supimos hacer bien, con lo cual también hay una nota positiva para el equipo. Evidentemente falta, bueno, pues esa tensión que yo critiqué por algún gol en contra, que se puede mejorar, pero sin duda tengo mucha más esperanza en las próximas salidas que las que tenía anteriormente. Agora que Fer mencionaba Bordalás, despois da derrota contra o Leganés, queixouse muitísimo da maneira de xogar do contrario, que era iso de sair con 3 centrais e non deixar xogar, de sair a amarrar o partido. Isto é o mellor, papá. É o mellor. Bordalás é un verdadeiro showman dos banquiños, no mellor e no peor. É o mellor. Vai fallar así na liga. Eu botarino de menos cando se retire, porque de verdade dá moitos litros. Ainda lle queda. Sí. Quédalle moito ainda a Bordalás. Agardemos que non no Celta, porque eso sí que sería... Non, eu rezo... Non é o tipo de adestrador que nos gustaría no Celta, non? Rezo porque non se dé Bordalás no Atlético Madrid. Bueno, eso sería... sería o Imperio Intergaláctico, sería eso. Madre mía. No, eu penso que se as cousas se fan ben no Celta, podemos ter Giraldez para uns anos, penso que iso, se fan as cousas ben, sería unha cousa moi positiva pro Celta. Como vedes, eu estou no giralcóptero e non baixo do giralcóptero, a pesar de que ás veces hai cousas que hai que decir porque non me gustan tanto, xa está, non hai ningún problema por iso. Pero agora imos centrarnos nos mellores xogadores que para vos houbo neste partido en Montilivi. Girona 2, Celta 2, ademais do árbitro que fixo moi bo partido. No Celta, quen destacades vos? Quen quere comezar? Podo ir eu? Sí. Venga. Porque o teño bastante claro, ademais. Estou entre 3 ou 4, pero eu daríalle os 5 entre Carreira e Beltrán, quizáis Carreira, porque pareceme que leva unha racha de partidos moi boa.
e que está sendo decisivo. Despois Beltrán, por iso mesmo, o que comentábamos antes, que estaba en todos os lugares, foi moi sólido, mantivo ese centro do campo. O puntiño dubidaba, pero voulle dar a Marcos Alonso, que, bueno, ademais de volver ao seu nivel de sempre esta tempada, marcou o penalti cunha soltura e tranquilidade que parecía capitán dende fai 10 anos, a verdade. Así dá gusto. Pois 5 para Carreira, 3 para Beltrán e 1 para Alonso por parte de Martín. Joaquín, que pensas? Que difícil. Eu estaba entre esos 3 nomes e tamén quería meter quizás a Alfon. Bueno, vamos a darlle un puntiño a... no, cáeseme. Un puntiño a No, ese non xo. A Beltrán. 3 puntos a Carreira e 5 a Marcos Alonso. Moi ben. Pois... Pero por debilidade, porque quero que Marcos Alonso este moi arriba no ranking. Vai subindo Marcos Alonso últimamente, sí, está a subir. Bueno, xa que foi Joaquín, eu teño máis ou menos os mesmos xogadores, pero en diferente orde, así que 1 punto para Carreira, 3 para Marcos Alonso e 5 para Beltrán, que para min foi o mellor deste partido. Carreira e Alonso podería cambialos, pero bueno, neste caso 1 punto para Carreira, 3 para Marcos e 5 para Beltrán. Susi. Pois vai haber bastante unanimidade, porque os meus coinciden case o 100% cos de Martín, cambia unha posición, 1 puntiño para Marcos Alonso, 3 puntiños para Sergio Carreira, pareceume espectacular, e os 5 puntos para Beltrán. Para min foi a peza fundamental do 2-2 outro día. Perfecto, pois estamos máis ou menos cos mesmos xogadores todos, non sei se Fernando dará unha nota diferente. Sí, voy a dar un poco diferente. 1 punto para Iker Losada, ya está asomando la cabeza y eso me gusta, me alegra de que... Además marcou o gol, non? Gol importante nun momento importante tamén. Exacto. 3 puntos para Marcos Alonso, no solo por el penalti, sino porque, bueno, está haciendo por todo, sí. Es que parece del Celta, parece más celtista que muchos que llevan aquí toda la vida. Se le ve muy implicado y lo que dije antes, ¿no? El otro día lo decía un comentarista que era neutral, evidentemente, que decía que las circunstancias han llevado a que Marcos Alonso pueda estar en el Celta, porque de otra manera no sería posible. O sea, es un jugador de otra liga, diferente a la del Celta. Y 5 puntos para Sergio Carreira, por la constancia que está teniendo en el juego, lo dije el otro día, en este partido fue fundamental, sobre todo con esas arrancadas, con ese primer gol, con esa primera asistencia, quiero decir. Así que creo que, tenemos ahí un lateral muy, muy bueno, que lo tuvieron que ceder durante 2 años y que, finalmente ha vuelto. Y, pues va camino de merecer la renovación, pero sí. Esperemos que pasen las jornadas, esperemos a mayo. Sí, iso de que os comentaristas teñen que ser imparciais, está Juan Carlos Rivero tamén por aí, o sea que non... Sí, imparcialidade de Juan Carlos Rivero, na mesma frase. Outro día, falando de comentaristas, os comentaristas do partido Girona-Celta comparaban a Carreira con Michel Salgado, dicían que non se recordaba dende tempos de Michel Salgado a un lateral dereito das características de Carreira, con esas subidas por banda, eu creo que moita presión para por de enriba a Carreira a día de hoxe, comparalo con Salgado, pero saben que caian eloxios. Que le fixeron mención como posible reemplazo, pero isto xa é tremendo purazo na selección, agora que Mingueza está en horas baixas, está Carvajal lesionado. Carvajal lesionado, claro. Está moi buen nivel, pero... claro. Quería facer un apunte respecto ao que dicía Fer, porque pareceme que está en último ano de contrato Carreira e que, por lo tanto, eu non esperaría moito porque creo que xa pode negociar con outros equipos. Sí, claro. Parece moi celtista, estivo en Villarreal B, non? Mirandés, non sei en que equipo máis, tragou un montón de cesións para poder xogar co primeiro equipo, pero eu non xogaría tanto con Lume porque
non sei, quizá podamos renovar por mellores condicións agora que en maio, en xuño. Non sei como mirades vos, pero... Sí, evidentemente tiene un nivel más que aceptable para que siga con nosotros, pero bueno, el Celta tiene sus tiempos, me imagino que no se dejarán, digamos, sorprender, aunque bueno, nunca se sabe. Sí, eu penso mesmo, penso que quizáis estaría ben, quen sabe, se estarán xa en conversacións para iso, ¿no? Porque tamén penso que un xogador que, como di aí Vicente Javier, pois é celtista, eu non teño dúbida de que lle gustaría continuar neste equipo e con Claudio, etcétera, etcétera, non? Di Paco P. que Mingueza está fora da súa posición natural e iso tampouco axuda, e tamén di que a afición magnífica dentro e fora de Balaídos. Teño que dicir que na televisión dende aquí escoitábase que vote Balaídos nalgúns intres do partido. En la primeira parte, sí. E non había tantos seareiros do Celta, obviamente, como do Girona, pero facíanse escoitar moi ben. Falamos de 150 seareiros, non sei se o número se axustaba, pero escoitábase. E agora chegan partidos importantes do Celta, o vindeiro na casa fronte o Leganés, e unha vez máis temos que dicilo, Papelón. 2 da tarde. 2 da tarde, que son as 7 da mañá aquí nos Estados Unidos. Puf. Joaquín, digo eu, porque que pasa? Por eso. Que pasa con estes horarios? O sea, que pasa con estes horarios que semella que o Celta este ano pois non vai ter un verdadeiro partido en prime time ou nun horario que teña sentido. Hai quen di, por que o Celta non protesta? Porque xa está ben de que lle tomen o pelo os seareiros celestes do club, non? Como vedes isto dos horarios? Eu penso que non ten solución, porque senón farían algo para protestar, non? O que me chamou a atención outro día é que a Real Sociedade na red social antiguamente coñecida como Twitter protestaba porque sempre sonaba ás 9 da noite. Eu digo, o Gallano, sempre. Sí, claro. Quero decir, sí. É como... A Gasoluns, sí. Sí, pero claro. Pero estaban protestando de xogar o domingo ou sábado ás 9. Bueno, o sea, ben, non? Non sei. É prime time, ao final. Claro, estás horario de máxima audiencia do mellor partido e cando a xente, bueno, é certo que se un domingo a xente, pois bueno, igual te un pouco tarde para a xente que ven de fora e tal a Vigo, pero os horarios son un desastre este ano, desastre, o sea, só contra Madrid e contra outros equipos grandes da Liga estamos xogando a uns horarios decentes. E que xa non digo as 9 o partido grande da xornada, que entendo que por audiencias e por tal é complicado por un Celta Valencia a esas horas. Pero sabe que ningún partido a 6 da tarde, ningún partido, non sei. É todo. Partidos, son moitos. E somos o equipo máis perxudicado, é que hai les noticias de diferentes medios que non son nada sospeitosos de ser celtistas, revisando, ves que sí, hai outros, Las Palmas, Valladolid, que levan bastantes partidos en horarios que non son os máis solicitados, pero o Celta leva a palma, e que partidos en domingo ás 2 da tarde, sábado ás 2 da tarde, venres ás 9 da noite, e luns ás 9 da noite, unha cantidad de partidos, o sea, se foran o 50%, pero non, é como o 70% dos partidos que xogamos esta tempada. É unha cousa insoportable, porque se queres que a xente, sobre todo nos partidos da casa, non sei vos, pero a mí, claro, os que estamos aquí son os partidos da casa os que queres poder ir, os partidos que xogan fora, pois bueno, se podes velos, os ves, se non, pois bueno, faz o que podes, pero os partidos na casa queres intentar ir, non pode ser que nos últimos 5 estea sendo complicado para a xente que traballa. E ademais é que eu non vexo a lógica tampouco, porque que se busca conseguir con estes horarios, porque hai quen di, bueno, é porque os televidentes internacionais, o mercado internacional e tal e cual. O mercado internacional pode ser importante cando estamos a falar do Madrid, do Barça, do Atleti,
de equipos dese estilo, que son os que a xente ve nos Estados Unidos, ou supoño que en China, sei que alguén ve a Liga Española en China, pero Pois que poñan eses ás 2 da tarde, non hai problema. Pero non ten moito sentido que claro, estamos a ter partidos que claro, un ás 2, despois outro 2 horas despois, para que prácticamente todos os partidos podan verse e retransmitirse sen que haxa ningún que coincida, claro. pero realmente para min a lógica chega ata certo punto, porque o interese dun Celta Rayo Vallecano en Australia, pois supoño que é bastante pequeno, non? Penso que hai que cuidar máis as afeccións da casa, da propia España e os equipos que xogan na Liga Española. Pero, bueno, supoño que haberá alguna razón de macroeconomía que eu non comprendo moi ben. Antón, perdón, podo darte o resultado e marchar? Sí, sei que tens que marchar, así que resultado, Joaquín, para... Tu resultado rápido. Que hai goleadores nada, pues Celta Leganés. Eu vexo un partido, un Celta Leganés que, bueno, tendo en conta que somos fiables en casa, eu creo que vamos a gañar. Eu vou decir que vamos a gañar 3-1. 3-1, e os goles? Durán, Aspas e Tapia en propia. Mira, Joaquín, se é gol de Tapia en propia, sabes que a min Tapia é un xogador que me gusta moito, bueno, pois agardo que non marque en propia, mellor que marque un gol un xogador do Celta. Pero por ter dito iso, se realmente ocorre, penso que podemos mesmo darche 2 puntos por ese... Veña. Por ese gol. O sea, así é. Bueno, Joaquín, moitas gracias. Unha aperta, Joaquín. Un placer falar con vos. Chao. Ata a vindeira semana. Bueno, 3-1. Dentro dun Sintres falaremos dos nosos resultados, pero rematamos co dos horarios. Para min, a lógica chega ata certo punto. Non entendo moi ben como é posible que estes horarios continúen reproducíndose semana tras semana e sempre, case que sempre, cos mesmos equipos. Eu quería dicir, Antón, voulle facer un shout-out aos compañeros de TUHT. Estaba escoitándos outro día despois do partido, aí pola noite, co café. Ocorreuseme a un dos compañeros que pode ser por haber pedido a Liga ter os 3 top, Atlético, Barcelona e Madrid, na casa na primeira volta. Recordemos que están os famosos 34 millóns estes que había que compensar para manter o límite salarial en caso de que se manteña. Pode baixarse, teño entendido, pero que pode ser que vaya por aí. Sabemos como se gasta as cousas a Liga, que sexa unha especie de contraprestación, unha especie de pagamento, bueno, vamos... Tes manga ancha para isto, pero despois vas ter que apañar con estes horarios infumables, basicamente. Porque recordo que ten moi boas cifras, polo menos a nivel nacional, o Celta era como o quinto equipo máis visto. Entre os máis vistos fora dos grandes, non? Non sei, pode ser que vaya por aí, porque non ten moito sentido. O que dicía Susi, era como o 70% dos partidos ás 2 da tarde, ou venres ou luns. Non se colle por ningún lado. Yo lo que no recuerdo es que nos asignaran 4 partidos seguidos a las 2 de la tarde. Yo no recuerdo que pasase eso, en ninguna temporada. Piensa, Antón, que este partido va a ser a las 2 y el siguiente en Pucela también a las 2. Ya serían 4 seguidos a las 2. Y bueno, luego ya por decir un dato más que confirmaban hoy, contra Las Palmas en Balaídos, lunes a las 9. Es el peor horario, yo creo, de todos. O sea, este sí que es malo. Son como 6 jornadas seguidas, jugando horarios que non quere ninguén. Sí. Por suposto, pese a iso, o estadio sempre con moita asistencia de público, o que realmente fala da calidade e do entusiasmo da afección do Real Club Celta. Sí, o seguinte partido, sí, vai haber o partido contra a Real Sociedade, sí, as 9, ¿no? Un lunes dicías. Contra Las Palmas. Contra Las Palmas, efectivamente, sí. Bueno, pois así están as cousas. Agora chega ese momento da Liga na que o Celta vai ter partidos que non vou dicir que sexan victorias seguras, porque non hai victorias seguras, pero sí máis asequibles do que outros partidos sobre o papel, pero claro, o fútbol hai que xogalo sobre o céspede, non sobre o papel. Celta Leganés,
o martes día 8. Valladolid-Celta, Valladolid que está pois nunha situación terrible esta tempada, o día 15 de marzo, e Celta de Vigo Las Palmas o día 31 de marzo, para cerrar, para pechar este mes de marzo. Despois, pois, haberá outros partidos, foi entre o Mallorca, foi entre o Español, antes de que o Celta teña que ir ao Camp Nou. Que agardades deste próximo partido? Porque realmente, despois deste punto conseguido dun xeito notable por parte do Celta, chega un partido no que, a lo menos, a inxección de moral ten que ser importante, e sabendo que o Celta está aí, nesa terra na que está máis lonxe do descenso que de Europa, pois non sei se agardades algo diferente neste partido, como vedes ou como vos ides a chegar a este encontro desta próxima fin de semana. Susi. Eu teño un poquinho de medo polo partido contra o Leganés. Non sei se son esas lembranzas que me veñen da visita que fixemos a Butarque. Fer lembrase moi ben porque estivemos xuntos ali, xunto con Marta, que lle mandamos unha aperta dende aquí. E foi un partido duro de vivir porque encaixamos 3 goles e voltamos para casa cos ánimos polo chan. O Leganés ven de gañarlle o Getafe, ademais. Non é un equipo nada sinxelo para o Celta, non é un Girona que xoga, que é un equipo tamén valente, que quere xogar, que fai un estilo, unha proposta máis parecida a que pode propoñer o Celta. Entón, son eses partidos que a vantaxe que xogamos na casa, que Balaído sempre leva o equipo da man e empurra moitísimo, pero vai ser un partido no que a intensidade vai ter que ser máxima para non levar ningún susto e sobre todo non ir a remolque do que propoña o equipo visitante neste caso. Non sei que pensades vos. Yo creo, o sea, es verdad que yo me acuerdo perfectamente ahora del partido de ida. También digo que me dio mucha rabia ese partido porque hasta el 1-0, ese partido era un 0-0 clarísimo. O sea, íbamos camino del empate, con lo cual no habría sido nada malo empatar el Leganés. Pero fue como cuando uno se cae por unas escaleras, tropiezas una vez y luego ya es imposible arreglarlo. Y fue un fallo defensivo y luego vino otro fallo y luego vino otro fallo. O sea, fue una desconexión de forma continua. Entonces, hasta ese momento, el partido era 0-0 sin demasiadas ocasiones, nada llamativo. Entonces, bueno, salí con mucha rabia de aquel partido. Yo creo que va a ser un Leganés con muchas precauciones, nada que ver con el Girona. Entonces, claro, el Celta se tiene que armar de paciencia, ¿vale? Lo cual no quiere decir que, digamos, sobemos el balón sin ningún sentido. O sea, tenemos que armarnos de paciencia, pero bueno, pues saber encontrar esas grietas que nos pueda dar un gol que desatasque el partido y que obliga a Leganés a cambiar el plan, que ahí es donde el Celta sí que ya puede, digamos, desplegar todo su arsenal y todas las alas. Esa va a ser la clave, intentar meter o adelantarse en el marcador. Lógicamente, con el precedente que tenemos de este Celta de Giraldez, que tiene que recibir un gol para reaccionar, pues no me da muy buena espina. La clave es esa, que sepamos adelantarnos y a partir de ahí que el Leganés cambie el plan. Yo creo que vamos a encontrarnos un muro aquí en Balaídos. Entonces va a haber que tener paciencia. Y simplemente quería hacer un apunte que me quedó antes colgando de cuando hablabais de la plantilla y de los fichajes. Es muy buena noticia también que nos hayamos dejado de acordar de la venta de Dubicas. Es buenísima noticia, porque cuando el Celta venda a Dubicas, todos la pregunta que le queríamos hacer a Garcés era, bueno, ¿y ahora qué? Vaya panorama, etcétera, etcétera. Me acuerdo que salió una rueda de prensa pues defendiéndose como pudo, dio unos datos de participación de los jugadores que se habían ido, muy bajos, datos muy bajos, evidentemente, pero el temor estaba ahí. Nos hemos olvidado de Dubicas y es una grandísima noticia que el Celta, digamos, tenga la confianza y la visión de que va a acabar la Liga sin ningún susto, esperemos que no, y sin Dubicas, con más dinero
y con una plantilla comprometida 100%, que hasta ese momento no era así. Martín dicía por aí, penso que Vicente Javier Zúñiga, que se o Celta gaña fronte ao Leganés sería a victoria 500 do Celta en Liga. Que dificultades pensas que atopará o Celta neste encontro? Eu, na liña dos meus dous compañeiros, creo que o Leganés non é non sei, este ano o Valladolid, nin o Español, fora da casa, pareceme que é un oso duro de roer, que non podemos confiarnos para nada. A ver, as sensacións en Balaído son boísimas, casi diría inmellorables, pero temos sempre medo a esa acertada, non? A palmatoria, pero eu confío na victoria, pero optimismo mesurado, digamos. Optimismo mesurado, creo que hai que sair con todo dende o primeiro minuto, e iso, non o equipo estilo Betis ou Girona que nos vai a deixar, vamos, ter un partido de ida e volta, senón que vanse encerrar moito, van a buscar o contragolpe, e que non nos vacune o noso ex Óscar, pídolle ao CEO, pero bueno, somos claros favoritos, pero veñen de gañar o Getafe, ainda que se xa na casa, non me confío para nada, é un equipo de primeira división, iso, optimismo mesurado, básicamente. Si nos marca Óscar, yo me voy del campo antes de que acabe el partido. O sea, me parece que es uno de los mayores timos del fútbol español, Óscar Rodríguez. Fernando, non pode sair do campo antes de rematar o partido. No saldré, pero bueno, quiero decir, esa es mi opinión de este chico. O sea, vamos, por favor. Bueno, seguimos, non me hagáis hablar máis. No, eu estou de acordo co que dicía Fernando antes, de que para min unha das chaves deste partido é que o Celta non vaya por debaixo no marcador, non? Porque isto está a correr nesta tempada en moitas ocasións. O partido fronte ao Leganés na ida, pois na primeira parte da tempada foi un exemplo diso, un gol despois máis, e neste partido na casa con todo o público aí a apoiar, pois realmente é un partido, penso, no que é importantísimo non ter problemas ou erros atrás para evitar ese gol do Leganés que faga que o muro sexa aínda máis impenetrable, e tratar de mover o balón o mellor posible. É máis fácil mover o balón cando os equipos deixan espazos. Evidentemente o Leganés non vai facer iso, pero sempre hai opcións, non? Sobre todo xogando na casa hai opcións de abrir o campo, hai opcións de buscar as bandas, buscar algún disparo dende fora da área cando sexa posible. Eu agardo que o Celta desexe ter o balón e desexe ir arriba e rematar. Mesmo aunque sexa pues, remates como eses que ás veces fai Beltrán ou Ilaix Moriba, que tamén o fixo fronte ao Girona dende fora da área, que pois non entran, non son goles normalmente, pero sí que dan sensación de peligro e poden ir incrementando eso que eu digo que é o momentum, ¿no? Que din os ingleses do partido, cando as cousas van pois de cara para ti, e para iso hai que facer pois un xogo máis rápido, hai que facer un xogo que aproveite as bandas para que haxa máis espazos nun equipo que non os vai deixar, porque evidentemente é o que vai ocorrer, e o Celta sabe claramente que unha vitoria, colocarse con 36 puntos sería pois unha situación excelente. Eu repito que o Celta está pois non materialmente, pero prácticamente salvado, está prácticamente unha tempada máis na primeira división, e a partir de aquí pois hai que ir sumando esos puntos para xa refrendar esa situación, e este partido é un partido pois dos que hai que gañar sí ou sí para conseguir eses puntos. Que eses puntos sexan despois para loitar por Europa ou non, iso non me preocupa. O que me preocupa é pois que hai que gañar os partidos que hai que gañar, os partidos que son pois, da nosa liga. E neses o Celta pois, adoita ter máis problemas do que convén, ¿no? Pero bueno, todos os equipos son complicados e todos os equipos son difíciles. Antes, iso era case como unha especie de... Bueno, aquí o meu can non está de acordo.
Pero antes iso era casi como un lugar común, pero cada vez é menos así, ¿no? Cada vez non pode un sair a un campo pensando que xa ten os 3 puntos casi seguros. Nin Madrid, nin Barça, nin ningún equipo. Bueno, pois o Celta tampouco. Di por aí, por certo, Paco P. que non é un mal horario fora da casa ás 2 da tarde. Bueno. Depende del plan que tengas, claro. Claro, pero sobre todo, eu penso que a crítica é que é continuamente partidos ás 2 da tarde. No, sí, algún sí. partido ás 2 da tarde non hai problema, pero claro, cando é semana tras semana, pues aí é onde está 4 seguidos, increíble. ¿no? Claro. Partido complicado contra el Lega, moi físico e moi de balón parado por faltas. Ese é outro dos problemas, o balón parado, ¿no? Que iguala aos equipos e o Celta pues, ten eses problemas a balón parado en moitas ocasións, ¿no? Bueno, pois non sei se pensades que chega o momento xa de dar os resultados. Dixo 3-1 Joaquín, teño que dicir que só hubo un acertante no resultado anterior, que foi Olaya Guadarrama, que dixo 2-2, non acertou os goleadores, por iso leva un punto na clasificación. Sigue Rubén Lomba por aí arriba na clasificación da porra. Bueno, pues a ver se acertamos nesta ocasión. 3-1 de Joaquín. Non sei se hai alguén que se atreve a dar o resultado e, por suposto, animo a todos os ouvintes que estean aí a deixar comentarios pola parte de abaixo do vídeo con os puntos do partido fronte ao Girona e tamén coa porra e goleadores deste partido ás 2 da tarde na casa. Yo voy a dar un 2-0. 2-0, venga. 2-0, ¿quién marca? Sí. Pues vamos a poner a Williot y a Pablo Durán. Bueno, pero Williot sé que xoga, ¿no? Porque... bueno, es verdad. Claro. Que es verdad. Porque pues está mancado, no sé si va a xogar. No juega casi seguro. No. Esos pinchazos esos no son de una semana. Entonces, Durán... Pablo Durán 2 veces. 2 goles de Pablo. Venga. 2 goles de Pablo Durán. Moi ben, temos 3-1, temos 2-0. Podes repetir o resultado, pero se non queredes... Eu vou ser o pesimista para que despois Susi se xa un pouco máis optimista que eu espero terminar con boa nota o programa. Eu vou dicir 1-1 porque se acerto, bueno, non me sabe tan mal, me equivoco, que esa para ben. Vou dicir 1-1, goles de Borja. Hai que dicir o gol do... No, só o gol do Celta. Chega o gol do Celta. Podes dicir Tapia en propia porta. Me lo quitaste de la lengua, le iba a decir lo mismo. Sí. Entón, Borja... Tapia, que acierta seguro. Borja ou Tapia en propia porta? Non caerá esa breva, pero oxalá. Borja e o resultado de Martín é 1-1. A ver, Susi, o que pensa. Eu vou dicir, normalmente son bastante optimista cos resultados, vou non ser tamén, pero 2-1. Vou dicir 2-1, porque non creo que esta vez quede a 0 a portería. Goles de Borja e de Sergio Carreira. Borja e Carreira di Susi. Eu vou dicir nesta ocasión 1-0 para o Celta. 1-0 para o Celta porque, bueno, por o que dicía antes de que con menos espazos pois o Celta brilla menos, é importante conseguir marcar un gol. Se despois dese gol marcan máis, pois entón non acerto, pero a lo menos que marquen ese gol e que leven os 3 puntos. O sea, ves un partido estilo Osasuna, ¿no? Más o menos. Sí, estilo Osasuna. Justamente nese partido ia dicir 1-0 e non dixen 1-0, entón non acertei. Neste caso vou dicirlo. Polo mesmo resultado que contra Osasuna. Vou dicir 1-0 con gol de Beltrán. Un gol de Beltrán. Venga, a ver se cae fora da área, ¿no? A ver se cae esa breve. Quería preguntar a Martín, xa que pois é a súa segunda participación no VAR, é algo do que non falamos outro día, evidentemente Iago Aspas. Iago Aspas un dos máis grandes, senón o mellor xogador da historia do Celta, sei que iso existe. Que xogadores, Martín, lembras ti, ademais de Iago Aspas, con especial afecto, un especial cariño de todos estes anos que levas vendo o Real Club Celta de Vigo?
Pois, xa vos digo, son moi recente, seguidor moi recente a primeira Chacho, pero seguía de forma máis casual toda esta época do mellor Nolito, de, non sei, de Pinto na portería, tamén Johnny, Crondelli, un pouco un mix de todos. Evidentemente, a posteriori, xa, non é da miña quinta, pero bueno, os grandes Carpín, Mostoboy, o Zar por riba de todo, pode ser. Que despois de Aspas, o xogador máis relevante a nivel histórico no clube. Pero entón ti estos que reclaman estatua para Mostoboy ou non tanto? No. Se hai que un xogador ao que darlle unha estatua, de momento só a Iago. E mínimo, quizáis, non sei como vedes, pero nome de gol Iago Aspas para a grada. Eu sí que... Pode ser un debate peliagudo, pero eu vexo bastante claro. É difícil sempre isto de homenaxear en vida, non? Claro, en activo, non só en vida, que non queremos matar a ninguén aquí, pero cando están en activo todavía, eu coincido con Martín, se alguén é merecedor dunha estatua, dunha bancada no estadio, é Iago. O que pasa que, bueno, sempre pensas, será bo momento, cando todavía está por verse canto lle queda como xogador. Eu estou de acordo. Os homenaxes en vida, que poda disfrutalos el, cando este en activo aínda. Esperemos que chegue a xogar na nova grade de gol. Depende dos prazos, imagino, que non vaya moi longo. Bueno, tamén é verdade, é certo. Sabendo dos prazos, igual xa se retira Iago antes de que inauguren a nova grada de gol, así que todo ben. Son 2 años de obra, lo veo difícil, ¿eh? 2 años, sí, son 2 años. Mi pronóstico es que Iago Aspas no va a renovar otra vez. O sea, mi pronóstico es que va a tener esta temporada y la que viene ya. Ese es mi pronóstico. Entón ti pensas, Fernando, que queda un ano de Iago Aspas para disfrutar. Yo creo que o remate esta temporada, despois un ano máis a maiores. Y la que tiene renovada, claro, la que tiene firmada. Y ya, yo creo que no va. Pero bueno, a ver, ojalá. Pero bueno, el equipo está aprendiendo a vivir sin Aspas. Eso es una buena noticia, ¿eh? Y eso no se aprende de la noche a la mañana, lo está aprendiendo poco a poco y yo creo que va bien. Entonces, bueno, vamos a seguir vigilantes. Eu con isto das gradas, das bancadas, das estatuas, a min gustame máis, eu son máis inglés nesta cousa, non máis anglófilo nesta historia. Gustanme máis os nomes de bancadas que unha estatua por sí. Porque quen sabe se a estatua non vai ser unha chapuza, que ás veces fan estatuas que son terribles, e o nome da bancada, pois isto é moi típico dos clubes ingleses e dos deportes ingleses en xeral, o cricket, o rugby, o fútbol, sempre hai moitos clubes que teñen pois, os nomes de tal bancada, no? Stand é o nome do xogador, non? Pareceme unha boa idea, claro, haberá quen diga, bueno, este non é o estadio do Celta, é o estadio municipal de Balaídos, entón, pois, por que utilizar nomes de xogadores do Celta? Pero non estaría mal, tendo en conta que é a función primordial do estadio de Balaídos que xogue aí o Celta, pois a min pareceríame moi ben que se buscase na historia do Celta pois o nome de, por exemplo, 4 xogadores importantes, ou, bueno, máis, porque hai Río Alto, Río Baixo, hai diferentes tipos, non? Pero buscar os xogadores máis relevantes da historia do Celta e se hai algún que realmente pode merecelo, pois tomar a decisión non ten por que ser só Iago Aspas, podemos ir máis atrás e mesmo antes de que nos nacesemos, pois había a outros xogadores que foron importantes na historia do Celta, o gran capitán, Paíño, etc. Entón, bueno, habería que pensar. A mí eu non estou en contra da idea do nome dun xogador para unha bancada. Non sei. Pero eu son así nese sentido. E, bueno, para rematar, simplemente, Susi, hai que dicir que haberá sesión dobre, non? Neste partido, non? Hai que esquecer que, como é as 2 da tarde, pois é posible ver o que se chama en inglés un double header, non? 2 partidos polo prezo dun, bueno, non sei se polo prezo dun. Bueno, polo prezo dun, se é abonado, sí. Se é abonado, sí. Se abonado polo prezo dun, senón... Porque está o Celta Leganés, pero despois as celtas tamén farán acto de presencia no Estadio Municipal de Balaídos, non? Case diría que o partido da xornada é o segundo, non o primeiro, non por quitarlle importancia ao partido contra o Leganés, pero no caso das celtas é un partido importantísimo porque
o resultado vai decidir o que pasa neses postos da cabeza da clasificación. Xogar contra as primeiras, contra o Deportivo, pois vai determinar que se optamos a esas prazas de ascenso ou non. Así que, bueno, partido moi interesante. Na ida, Fer, creo que empatamos a uns. Empatamos, aparte, no minuto 87, 90 e pico, unha cousa así. Bueno, esperemos que os 3 puntos queden embalaídos esta vez, non na Madroa, porque tamén unha moi boa noticia que se abra o estadio para un derbi destas características, así que, bueno, espero ver a moita xente ali animando, non quedando dentro do estadio, que a xente vai a casa a comer, a tomar un café, pero que volte para ver as Celtas. Pero son unhas cantas Creo que non, creo que lanzaron un comunicado dende o clube dicindo, que non podes quedar e facer ali, montar a tienda de campaña. Non, a xente ten que abandonar o estadio e volver a entrar. Sí, porque aparte cambiarán as bancadas, tamén non estarán, eu imagino que abrirán como a última vez, marcador e parte de tribuna, seguramente. Sí. Bueno, é unha mágoa que non estea retransmitido, non, pola páxina web do Celta, porque a mí gustaríame poder ver o partido como aquel que sí se xogou en Balaídos no comezo da tempada, o primeiro partido das Celtas. Non se vai a retransmitir en GS 360? Bueno, pode que sí, aí non sei. Non sei, porque os partidos da casa non sei se... Eu nunca probei a ver un partido da casa na Madroa, por exemplo. Antón, ¿tú tienes acceso a la plataforma GS360 aí? Non sei se teño acceso, non, porque nunca tentei entrar nela, pero bueno... A ver si Trump te cortó el acceso, non me extrañaría tampouco. No, creo que non, creo que... Te puso un arancel, seguro. Cortou moitas cousas e puxo aranceis totalmente innecesarios, pero non no caso do fútbol. Tiña aquí a clasificación que non sei se está... actualizada ou non, pero por aquí di que as Celtas está en segunda posición con 56 puntos. Primeiro o Olímpico León, non o Olympique de Lyon, senón o Olímpico León, e terceiro o Deportivo Abanca, cuarto o Sárdoma, e as Celtas está a un punto desa primeira posición, 57 Olímpico León, 56 as Celtas, que levan gañado prácticamente todos os últimos, a lo menos os últimos 5 sí, porque son os que aquí aparecen, e o Deportivo Abanca está terceiro con 55 puntos. Así que sí, realmente é un momento importante a tempada para... Que coincidiu que na última xornada, aparte, perdeu por primeira vez o Deportivo contra o Olímpico de León. Entón, aí o cambio en... Respecto a isto, na segunda volta, ainda nos xogamos contra o Olímpico de León. Creo que gañáramos de goleada, ¿no? En León, como visitantes, pero non me soa, porque tamén é outro... Non, a volta non a xogamos, e si é certo que na ida gañamos con bastante facilidade, unha cousa que eu polo menos non esperaba, non lembro o resultado, se marcamos 3 ou non sei como foi, pero foi bastante holgada, tes razón, sí. Na volta... Naquele momento foi como un golpe de la mesa, non? Suave. Sí. Totalmente, así que van ser eses 2 partidos totalmente clave na segunda volta. Este e despois do resultado anterior do Deportivo, ainda máis. O top 3 está moi descolgado, non? Creo, así de memoria. Tocará por lo menos empatar. Ojalá gañar ao Depor, pero... Un empate non é malo tampouco, sí. É que... Vai estar complicado. Está todo moi igualado, moi xusto todo aí na primeira, na parte de arriba desa clasificación. Porque se o Sárdoma gaña tamén engancha enseguida cos 3 primeiros, así que, bueno. Pois, con iso, lembrándovos que se ides o partido do Celta Leganés, despois tedes que sair do estadio, voltar a entrar para as Celtas, pois chegamos ao remate
deste episodio en directo do Bar Celeste. Di Manuela González por aí que sí, que retransmiten os partidos da casa, supoño que se refire a esa plataforma de G360, ¿no? GS360. GS360. Galicia Sport 360. Galicia Sport GS, Galicia Sport 360. Están mencionando por aí a Michel Salgado tamén nos comentarios. Teño que dicir que o meu defunto avó Luís era formaba parte da peña celtista Michel Salgado, que se reunían no bar de Nisio aí en Teis. Vaya. Comían ben e cantaban, e eu lembro ir a algunha desas reunións con guitarras, con toqueteos así un clásico na mesa, bo viño, bo pescado e cousas así. Así que, bueno, unha lembranza especial para o meu avó Luís, o pai da miña nai, e tamén para esa, non sei se ainda existe ou non existe a peña de Michel Salgado, pero nesa época, nos anos 90, sí que existía. Agora é peña Sergio Carreira. E ás veces o propio Michel Salgado ia ás reunións da peña que levaba o seu nome. Bueno, Martín, moitas grazas por estar aí outro lado da liña por segunda ocasión, e sempre que desexes voltar, pois aquí tes o teu lugar. Gracias a todos, gracias a todas y a todos por pasar por aquí. Nada, hasta la próxima. Ojalá con victoria. Victoria do Celta e tamén das Celtas. Susi, grazas tamén por estar aí despois do traballo. Grazas a vos, como a sempre. Sí, esperemos que a próxima vez que nos veamos que sexa para comentar que os 3 puntos quedaron en ambos casos embalaídos. Bueno, así, crucemos os dedos e que a próxima xornada traia moitas alegrías. Bueno, Martín xa saiu, non sei se que non quere dar o berro celeste, ou se xa estás en voz prácticamente, porque saiu, eu non o saquei da pantalla, teño que dicilo, simplemente él. Pero recupéralo, non lo tienes aí? Igual tiña que marchar. Non sei se tivo problemas ou se tiña que marchar, pero non está. E bueno, Fernando, pois o mesmo digo, sempre un placer estar aí, conversar sobre o Celta contigo, bo amigo, e tamén, como sabedes, cofundador do Bar Celeste, que se pode escoitar, Fer, onde? Pues antes de nada, bueno, agradeceros como siempre que estuvierais ahí y sobre todo también a los otros 2 compañeros. La verdad es que cuantas más ventanas, siempre lo digo, el Bar Celeste es mucho mejor. El Bar Celeste sí se puede escuchar en muchas plataformas, Spotify, iVoox, Facebook, YouTube, por supuesto, que eso lo llevas más tú. Simplemente quería decir que vaya hachazo gratuito que le acaba de meter Vicente Javier Zúñiga, nuestro querido oyente, a Michel Salgado, ¿no? Creo que ha resumido su trayectoria en el Celta. Solo sabía mover a melena y sacar de bata. No claro. Sé si odia en serio. Yo creo que era un poco mejor que eso. Hombre, pero bueno, un abrazo. Penso que no Real Madrid tamén pensaban que era un pouco mellor que iso. Sí, le quiero mandar un abrazo a Vicente porque la verdad es que me apoyan casi todo y me da fuerza para cuando tengo que hablar con tu padre, entonces está bien. Bueno, para enfrentarte a Antonio. Claro, pero bueno, eso que sempre digo, para iso está o bar, para ese tipo de conversas que cada un dé a súa opinión. Algúns con máis vehemencia que a outros, non? Que eso tamén é certo, pero bueno, sempre con respecto, como sempre dicimos, e por iso para min é sempre un placer poder estar por aquí e ver que pois os ouvintes, as ouvintes, pois continúan a pasar polo Bar Celeste, mesmo en días ou en noites de Champions League, que está a xogarse a Champions League nestes intres, pero sen estar por aquí. El Euroderby, el Euroderby. El Euroderby, sí, o Madroño Derby, ¿no? Porque o Madroño Derby. Madroño Derby en Europa, efectivamente. El Madroño Derby. Bueno, pois nada, imos dar ese berro celeste para axudar a este Celta a sacar os 3 puntos e tamén as Celtas a gañar ese partido fronte ao eterno rival que é o Deportivo da Coruña. Preparados? Vamos. Imos aló. E rematamos con isto, como sempre, o de sempre. ¡Ala! ¡Ala! ¡Celta! ¡Celta!